Grazas, presidente. Antes de nada, dicir que, por suposto, o Grupo Parlamentario de En Marea vai apoiar esta proposición non de lei. Apoiar porque coincide prácticamente cunha proposición registrada polo noso propio grupo e sobre todo porque afecta a un asunto do que temos falado xa moitas veces desta Cámara, mesmo como xa se dixo por casualidades do calendario parlamentario fixeron que onte preguntáramos ao conselleiro por este extremo. Por iso, lamentablemente, temos pouca esperanza de que vai a sair adiante. Todas puidemos escoitar os exemplos de escapismo dos que fixo gala o conselleiro nunhas saídas de tono reiteradas e lamentables e nas súas mentiras en rubor. Grazas, señora Álvarez, por poñelo tamén en evidencia. Por lo tanto, todo o noso apoio e desexos de que saia adiante, posto que sería un paso necesario para mellorar a calidade educativa nas aulas e para dicir a verdade tamén. Serei breve porque, como dicía, xa son moitas as veces que temos falado da necesidade de contabilizar o alumnado repetidor nas ratios das aulas e do absurdo que supón non facelo. Non hai un só motivo solvente que explique esta situación. Non hai un só motivo de peso que poda explicar que os nenos e nenas que repiten curso non sexan contabilizados nas aulas. Polo menos, e puidemos velo onte novamente, clarísimamente, non hai un só motivo de calado que o conselleiro poda esgrimir para explicalo. Para En Marea trátase únicamente dunha interesada manipulación dos datos, unha irresponsabilidade e unha falla total de consideración ao alumnado que ten meirandes dificultades, xa que por iso, supoñemos, repiten curso. Xa o temos dito moitas veces, poderán non estar nas estatísticas, poderán pretender que son invisibles, pero son, están e precisan atención. Son, están e precisan ser contabilizados para ofrecerlles todos os medios dispoñibles do sistema educativo coa fin de que puideran superar con éxito os diferentes niveis educativos. Poderán negalos, poderá vir o conselleiro ao Parlamento a rirse e burlarse deste asunto, poderá vir burlarse da pregunta, como se non fora necesaria e pertinente, pero son, están e van seguir estando. Agardamos, polo tanto, que a proposición non de lei do Grupo Socialista saia adiante, porque contabilizar o alumnado repetidor, insistimos, sería un paso imprescindible para axustar correctamente as ratios, reducir as mesmas e ter, en definitiva, aulas con menos concentración de alumnado e máis tempo do profesorado para proporcionarlles a atención necesaria. Tamén, por suposto, porque urxe recuperar os dereitos laborais que lles roubaron o persoal docente. Se hai tal recuperación, é hora.